Pedro Álvarez de Soutomaior, alcumado Pedro Madruga, tal vez finado en Alba de Tormes en 1486, foi unha das figuras máis salientables do medievo galego, considerado hoxe o prototipo de cabaleiro feudal. De orixe bastarda, foi un home belicoso que chegou ao máis alto rango da liñaxe dos Soutomaior. Temido e admirado, os ecos dos seus feitos promoveron centos de estudos sobre a súa figura e máis o seu tempo. Foi un acérrimo inimigo de Alonso II de Fonseca e defensor dos dereitos sucesorios de Xoana a Beltranexa. Pedro Álvarez de Soutomaior eríxese como unha das figuras máis controvertidas da Galicia feudal. Moito se ten escrito sobre as súas accións e maneiras e a súa figura suscita xenreira e loanza por igual. Vasco da Ponte foi o cronista galego de comezos do século XVI, testemuña de primeira orde que nos legou unha valiosa obra que narra os sucesos de tan convulsos anos. Era de orixe bastarda. O seu pai, Fernán Eanes de Soutomaior, tivera o de resultas dos seus amoríos cunha familiar da condesa de Ribadavia, probablemente unha irmá ou unha curmá. Como fillo ilexítimo, procurouselle un futuro tranquilo na carreira eclesiástica, establecendo seu pai a Esteban de Soutelo como mestre de seu fillo. Mesmo o monarca castelán Enrique IV pronunciou o seu nome para ocupar a mitra compostela en mans dos Fonseca, familia que non mantiña moi boas relacións coa coroa. De feito, o citado monarca consideraba os Soutomaior necesarios para ver freadas as ansias do arcebispo de Santiago. Tralo falecemento de Fernán Eanes, sucedeu no morgado o seu lexítimo primoxénito, Álvar Páez de Soutomaior, casado con María de Ulloa. O seu mandato non estivo exento de confrontacións cos Sarmiento, inimigos acérrimos dos Soutomaior. Os intereses de ambas as dúas casas chocaban frontalmente polo control do sur da actual provincia de Pontevedra. Mais o matrimonio non deu os froitos agardados e Álvar Páez lexitimou o seu medio irmán Pedro no ano 1468, herdando este e actuando en contra dos desexos de seu pai, que se negaba a que un bastardo ocupase a máis alta distinción da casa familiar. Precisamente neste mesmo ano a figura de Pedro Madruga entraría como un vendaval no panorama político e militar da Galicia, xusto cando a Gran Guerra Irmandiña 1467-1469 nacía e barría do panorama o poder nobiliario. Farto das inxustizas e desmandos da clase dirixente, o terceiro estado, apoiado por fidalgos e membros do baixo clero, levántase en armas contra os seus señores naturais. Durante 2 anos fanse co poder efectivo do territorio derrubando canta fortaleza aparecía ao seu paso. Ao comezo da revolta, Álvar Páez atopábase na vila de Tui, onde a súa liñaxe tiña postos grandes intereses polo seu control. Alí probablemente foi o escenario do seu recoñecemento como morgado dos Soutomaior. Asediado pola Irmandade, Pedro foxe para Portugal, onde vos valedores o agardaban e nesa mesma vila morrera seu irmán. Neste período contrae nupcias con Tareixa de Tábora, filla do cabaleiro Álvaro Pérez de Tábora, fidalgo portugués de certa importancia. Rematada a inestabilidade entre os nobres partidarios do monarca e a liga desafecta a este, a nobreza galega comeza a manter contactos co obxectivo de coordinar unha ofensiva sobre Galicia e recuperar o poder perdido. Nacía deste xeito, e para sorpresa de moitos, unha confederación nobiliaria onde se inscribiron aqueles que ata o momento estiveran ensabillados en guerras privadas, acérrimos inimigos.
Chegados a un acordo, decidiuse atacar con 3 exércitos que penetrarían no territorio galego por 3 frontes. Pedro Madruga, grazas á colaboración do rei portugués Afonso V e do seu sogro, logra reunir un exército mixto de galegos e portugueses e entra polo sur de Galicia coa intención de reunirse en Compostela co arcebispo Alonso II de Fonseca e Juan de Pimentel, irmán do conde de Benavente. Dende Salamanca parte o arcebispo Fonseca á cabeza dun segundo exército acompañado do citado Pimentel e outros cabaleiros da cidade leonesa. O terceiro contingente parte de Ponferrada, comandado polo conde de Lemos, Pedro Álvarez Osorio, acompañado polo mariscal Pero Pardo de Cela, co obxectivo de chegar ata Monforte. Mais o protagonismo absoluto recae no de Soutomaior, cuxa iniciativa e ferocidade en combater os irmandiños foi salientable. O primeiro obstáculo tomou o nome da Framela ou Famela, castro situado no actual concello de Cotobadedo que previsiblemente se valerían os irmandiños para acometer o Soutomaior. O seguinte enfrontamento constituíu no Pontevedra, que presentou batalla a Pedro Madruga comandada por Lope Pérez Mariño, da liñaxe dos Lobeira. Desta volta sorteouse o obstáculo de xeito menos expeditivo. Probablemente en inferioridade numérica e canso tralo encontro anterior, Pedro Madruga botou mando enxeño e cun simple engano burlou a ferocidade do adversario que se amparou tralos muros da cidade. Deste xeito pasaron xunto aos muros cando a marea deu baixado, seguindo sen oposición ata a cidade arcebispal. Fonseca e Xoán de Pimentel mantiñan a cidade baixo asedio cando Pedro Álvarez de Soutomaior arribou á cidade arcebispal. Ante eles presentaba batalla Pedro Osorio cun exército que tiña uns 10.000 homes entre fidalgos e viláns. Ante a indecisión do Fonseca e do Pimentel, Pedro Madruga recrimínalles a súa actitude e botando man dunha valentía desmedida, arremete contra o exército inimigo gañando o decisivo lance para a causa señorial. Os autores sitúan este triunfo nun lugar chamado Balmacije ou a Almáciga, como apunta algún autor, preto de Santiago. Logo desta fazaña, o exército da Irmandade tiña os días contados. A partir de aquí, Pedro de Soutomaior axudaría aos seus aliados a recuperar os seus dominios. Teresa de Zúñiga detiña o señorío das terras de Ribadavia tras enviuvar de Diego Pérez Sarmiento, falecido no 1465. Cando a revolta irmandiña se alzou en Galicia, a nobre Teresa adoptou unha estrategia de achegamento ao terceiro estamento coa idea de verse ceibe da presión da que era obxecto por parte de algúns señores que pretendían desprazala do poder e apoderarse dos seus señoríos. Sancho de Ulloa, Diego de Andrade e Pero Pardo de Cela. Mais non conseguiu o que desexaba e traizoando os dous primeiros, capturaos en Melide e exíliase cos prisioneiros en Mucientes, Valladolid, onde detiña señorío. No 1470, derrotados os irmandiños pola reacción nobiliaria e acaudillados por Pedro Madruga, Teresa de Zúñiga decide liberar os cativos e volver a Galicia coa intención de tomar posesión do señorío de Ribadavia no nome do seu fillo, Bernardino Sarmiento, en minoría de idade. Segundo nos relata Vasco da Ponte, Zúñiga non era precisamente unha excelente diplomática e foi a súa actitude pretensiosa e con pouco tacto a que a levou á tumba. Pois os seus vasalos, logo de 2 anos libres das presións e injustizas señoriais, non lle permitiron este comportamento que lles lembraba anos pretéritos e matárona. Semella que a dita señora foi alanceada e arrastrada pola praza da vila xunto co seu meiriño Pedro Oxea. Logo deste episodio é cando entra en escena Pedro Madruga. O Soutomaior xa fora advertido pola condesa da súa chegada a Ribadavia.
Nun primeiro momento o seu sobriño, Sancho de Ulloa, comprometera a súa palabra de que lle axudaría a recuperar as súas terras unha vez que a condesa o liberase, mais chegados a Galicia pareceu esquecer a promesa. Deste xeito recorreu a outro sobriño, Pedro Madruga. A represión que levou a cabo o Soutomaior foi moi dura e cruenta. De Pedro Madruga eran célebres os métodos expeditivos aos que adoitaba recorrer. É salientable subliñar neste punto a humillación a que foi sometido o abade do mosteiro de San Clodio do Ribeiro. Algún autor indica que quizáis o caudillo feudal mantiña algún tipo de contenda co abade ou tal vez este fora unha sorte de instigador do asasinato da condesa. Logo do castigo infrinxido contra o campesiñado e o citado abade, Pedro Madruga leva a cabo unha acción máis no castelo de Ribadavia. Parece ser que xunto a el permanecía na fortaleza o señor de Sobroso, Diego Sarmiento de Soutomaior, en calidade de familiar da falecida. As relacións entre ambos os dous señores feudais non pasaban por ser boas, máis ben todo o contrario. As disputas polo control do sur de Galicia eran continuas. Un emisario do arcebispo compostelán, Fonseca, chegou ao castelo portando unha misiva de seu señor para Diego Sarmiento. Atopouse con Madruga e inquirido por este emisario se el era Diego, respondeu afirmativamente. Na mensaxe en cuestión o arcebispo constrinxía a Diego Sarmiento e aos seus a que se aviñesen ao seu bando e matasen a Pedro Madruga. Sen máis dilacións, Pedro Madruga tomou a iniciativa e cortoulle a cabeza ao Sarmiento. Tamén tentou atrapar e degolar os principais seguidores do nobre, pero estes lograron fuxir ao Aveiro de Compostela. O episodio de Ribadavia foi quizáis a gota que encheu o vaso que as tradicionais querelas e enfrontamentos entre as diferentes faccións de poder na Galicia medieval foran cubrindo ao longo dos séculos. As intencións dos Moscoso e os Soutomaior polo control de territorios e vilas, prebendas e rendas do arcebispado compostelán eran xa abondo coñecidas. As diferenzas semellaban irreconciliables e a única vía aberta para solucionalas recaía no enfrontamento armado. Alonso de Fonseca I, bispo de Sevilla, acudiu a pacificar a terra santiaguesa no lugar de seu sobriño Alonso II de Fonseca, namentres este ocupaba o asento de seu tío. A intención era que o tío, dun forte carácter, se impuxese na sé catedralicia restituindo o tradicional poder dos arcebispos. A inexperiencia do seu xove sobriño propiciaría de seguro a perda de poder efectivo que caería nas mans dos cabaleiros da terra de Santiago. Unha vez conquistado este punto, aínda tivo que discutir co sobriño que, acomodado a placenteira vida andaluza, non quería regresar a Galicia. A situación política en Castela presentábase complicada, era moita a nobreza que non gustaba do monarca Enrique IV. Inclinábanse cara ao seu medio irmán Alfonso, desexosos de ver prevalecer os seus intereses. Os Fonseca abandeiraban claramente a opción alfonsina. O rei castelán ordenoulle ao mozo esquivo que ocupase sen demora a mitra arcebispal e finalmente o xove Fonseca cumpriu a demanda e volveu a Galicia. A proba proposta semella contundente. En decembro de 1466 firmarían unha paz moi vantaxosa para os Moscoso. Pola contra, Fonseca debería exiliarse de Galicia por un período de 10 anos. A revolta irmandiña constituiría o exilio forzoso de todos eles. Coa terra xa pacificada e en mans dos seus antigos donos, as clásicas disputas señoriais comezaron a crebar a confederación que os mantiña baixo un mesmo pendón contra o inimigo común.
Fonseca rompe o pacto chegando a un acordo coa Irmandade, faise con Santiago coas súas terras e fortalezas e comeza a demandarlles aos nobres a devolución dos territorios que enseñoraban e pertencían a Mitra, sobre todo a Lope Sánchez de Moscoso e a Fernán Pérez de Andrade, o Mozo. Os cabaleiros galegos, a súa vez, formaron unha liga na contra do arcebispo. Este tomou a iniciativa e foi cercar a fortaleza de Altamira. Os cabaleiros reuniron forzas no castro de Agua Pesada e, ante a tardanza de Pedro Álvarez de Soutomaior, pretendían iniciar marcha ante a oposición de Gómez Pérez das Mariñas I, quen logrou convencelos para que o agardasen. Pedro Madruga fixo aparición ao día seguinte e prestos presentaron batalla a Fonseca e os seus. Para o arcebispo foi unha desfeita, fortemente derrotado tivo que saír a galope, mentres os seus inimigos saqueaban a súa tenda e capturaban o pendón e o seu alférez que o portaba. A continuación os nobres atacaron os castelos de Mesía e de Vimianzo. No primeiro enxeño de Pedro Madruga decantou a vitoria para o lado dos sitiadores, xa que lles cortou todas as vías de acceso á auga e, logo de 3 meses de asedio, renderon a fortaleza. En Vimianzo Pedro Madruga acudiu no apoio de Lope de Moscoso e no 1472 caeu a fortaleza e acadaron o control dos estados do arcebispado. O 3 de novembro de 1470 firmaran o pacto de Puente Cabrero, o conde de Lemos Pedro Álvarez Osorio, o vizconde de Monterrey Juan de Zúñiga, Pedro Álvarez de Soutomaior, Sancho de Ulloa, Lope Sánchez de Moscoso, Diego de Andrade, Soreiro Gómez de Soutomaior e Diego de Lemos. Nel contemplábase a axuda mutua na contra de Fonseca. Apenas un par de meses despois, o conde de Lemos abandonaba a alianza, ocupando o seu lugar o adiantado maior de Galicia, Fernando de Pareja, nobre foráneo. En Carboeiro asinan un novo acordo, cunhas cláusulas máis amplas e debuxando xa unha ofensiva que lle dese o mazazo definitivo. Pareja aportaba a causa tropa traída de Castela e subvencionada polo rei. Isto foi no 1471. Pareja pouco duraría. Luís de Acevedo, irmán do arcebispo, derrocou a súa fortaleza de Melide e levouno á presenza do patriarca. Ámbolos dous axuntáronse e decidiron colaborar para acougar os ánimos levantadizos da nobreza. Mais nada se puido facer xa, o resto dos asinantes do pacto en Carboeiro cabalgaban polas terras arcebispais derrocándolle as fortalezas. No sur Pedro Madruga, fornecido pola toleada do monarca, recibira deste xuro de herdade por valor de 140.000 maravedís nas rendas de Pontevedra, Vigo e Redondela, pertencentes ao arcebispado, andaba a doutan e, sabedor da fereza do contrincante, decidiu achegarse ao bispo de Tui Diego de Muros como tamén ao Ulloa. Diego de Muros fora vítima da rapacidade do de Soutomaior, xa que este controlaba Tui e gran parte das rendas do señorío. Decidiron confederarse para derrotalo. Ese ano traería baixo do brazo un suceso que daría un xiro ao panorama galego e cada quen posicionaríase onde mellor lle conveu. O 11 de decembro de 1474 morría Enrique IV, abriríase unha contenda civil pola consecución do trono entre Isabel e a infanta Xoana Beltranexa. Os iniciais problemas que o monarca castelán tivera coa nobreza xa viñan de lonxe. No seu reinado personificaríanse na figura de seu irmán bastardo Afonso. Ao seu arredor arremuiñábanse unha serie de magnates poderosos coa intención de alzalo como rei. Aducían que a filla do rei era, en realidade, nada dos amoríos da raíña Xoana de Portugal e de Beltrán de la Cueva, pois corría un rumor sobre a impotencia do rei. O Manifesto de Burgos de 1464 recollía este aspecto ademais de acusacións da mala xestión do reino. Presionado polos rebeldes, Enrique IV recoñece a Afonso como o seu sucesor na coroa.
pero debido ao continuo ataque aos intereses do rei, a opción bélica toma as rendas do conflito. A resposta materialízase na farsa de Ávila, onde Enrique IV é ridiculizado e Afonso alzado como rei. O falecemento do infante Alfonso no 1468 non frea os rebeldes. Agora tomarán como estandarte a Isabel, irmá do monarca. Finalmente Enrique cederá ás presións recoñecendo a Isabel como a futura raíña no Tratado dos Touros de Guisando de 1468, apenas 2 meses despois da morte do infante. De aquí trasladámonos a 1474. Enrique IV atópase coa morte non sen antes deixar escrito que non recoñecía a Isabel como a lexítima sucesora e cedía a súa filla ao trono, sendo a razón o matrimonio con Fernando de Aragón. Obviando este punto, 2 días despois coroase Isabel raíña de Castela, polo que a guerra civil estaba servida. En Galicia o debuxo de lealdades estaba claramente esbozado antes desta data e xurdiron 2 bandos para a sucesión da coroa de Castela. Partidarios de Isabela, acaudillados por Fonseca, tomaron partido por Isabel o conde de Lemos, o vizconde de Monterrey, o conde de Benavente e o clán dos Pardo de Cela, Saavedras, Bolaños e Rivadeneira. En realidade, a maioría da nobreza laica e eclesiástica apoiaba a Isabela. Partidarios de Xoana, fronte a eles estaba Pedro Madruga, consecuente cos seus lazos familiares, que apoiaba a causa da infanta Xoana Beltranexa. Tamén estaban neste bando algúns nobres laicos galegos e a coroa portuguesa. Como dixemos, a coroa portuguesa apoiou activamente a causa da infanta Xoana, polo que Pedro Álvarez de Soutomaior, casado con Tareixa de Tábora, contou de seguida con a axuda de Alén o Miño. De feito, no 1475 Afonso V de Portugal concedíalle o título de conde de Camiña e ofrecíalle homes cos que fornecer a súa privilexiada posición no sur do país. Acaudillando tropas portuguesas tomará Tui, Baiona, da que se autointitulará Mariscal, Pontevedra, Vigo, Redondela, Caldas de Reis, Padrón, os portos da comarca de Arousa, así como tamén as fortalezas de Castro de Montes e de Sobroso, esta última aos Sarmiento que estaban polo arcebispo. Ambos os dous caudillos sabían que xogaban algo máis que un posicionamento político. Tiñan a perfecta excusa para continuar a maior escala a guerra privada que levaban sostendo. As hostilidades comezaron en 1476 e o escenario elixido en Galicia foi Pontevedra. Xunto a Fonseca estaba o conde de Monterrey Sancho Sánchez de Ulloa e Ladrón de Guevara, almirante de Castela de orixe vizcaíña e comandante dunha escuadra que bloquearía Pontevedra dende o mar. Este almirante castelán traía cartas dos reis para os cabaleiros galegos que aínda non tomaran partido para que lles obedecesen aos reis e acudisen en axuda de Fonseca. Diego de Andrade, López Sánchez de Moscoso e Suero Gómez de Soutomaior. Estes cabaleiros acudiron de non moi boa gana, algo que non disimularían durante o asedio a Vila, dada a pasividade das súas accións e das ordes explícitas de Pedro Álvarez aos besteiros de que non tirasen contra eles. A eficacia de Pedro Madruga fíxose evidente co decorrer dos días, polo que se deseñou unha celada coa que capturar o caudillo feudal. Un criado do conde de Monterrey chamado Fernando Calvacho, co pretexto de levar un correo para o conde de Camiña, debía ferir o cabalo. Sempre alerta e desconfiado, Madruga non lle permitiu achegarse ao criado e o plan frustrouse. Ante este panorama, decidiuse abandonar o sitio. Uns meses máis tarde, novamente o arcebispo Fonseca acompañado do conde de Monterrey, pero Pardo de Cela e os Rivadeneiras tentárono unha vez máis con idéntico resultado. O momento de maior drama para os sitiados aconteceu cando as tropas de Fonseca traspasaran as primeiras liñas de defensa e estaban a piques de colocar as escalas para sortear os muros da cidade. A valentía de Pedro Álvarez de Soutomaior volveu a xogar un papel fundamental. A cabeza da súa hoste cargou contra o inimigo que fuxiu en desbandada.
Isto obrigou ao arcebispo a firmar unha tregua ata a primavera seguinte. O ano seguinte un novo episodio deste convulso século XV trasladouse á cidade da Coruña. Os reis entregaran esta cidade de Reguengo como mercede aos seus servizos a Rodrigo Alonso Pimentel, conde de Benavente. Baixo promesas de recibiren unha suculenta recompensa, atraeu a Lope de Moscoso, a Suero de Soutomaior e a Pedro Álvarez. Diego de Andrade, que debecía polo control da cidade dende había anos, entrou nela con homes de armas acudindo á chamada do concello. Escribiu ao rei que debía facer e este respondeulle que a defendese. Así foi, e ante a imposibilidade de tomala, a frota portuguesa chamada polo de Soutomaior deu media volta en Muxía. Os monarcas tomaron novamente cartas no asunto e ordenáronlle ao de Benavente que debía saír de Galicia co seu exército e regresar pasados uns meses para tomar posesión da cidade. Humillado, mastigando o orgullo macelado, tomou preso en Padrón a Pedro Madruga. Conduciuno ata as súas terras no Bierzo. Ali mantivo o retido durante un ano. No 1478, grazas a unha manobra de Alonso V, foi trocado por cabaleiros casteláns entre os que se atopaba Luís Pimentel. De regreso a Galicia, o panorama presentábase desolador, moito tiña mudado a situación na súa ausencia. Todas as vilas e portos que conquistara o arcebispo estaban novamente no seu poder, así como as fortalezas de Trinidade e Santa María de Alba. Ademais, construíra a Torre do Castrizán o Penedo do Viso, Arcade, xusto no corazón dos estados do Conde de Camiña. Esta torre escrutaba o castelo de Soutomaior. Tamén en Ponte Sampaio se erixía unha nova torre co pendón dos Fonseca e, en Cangas, construíra o castelo de Dadavelo. Ademais, Baiona fora tomada por Ladrón de Guevara. Sen o apoio agora de Portugal, a recuperación de tantas perdas semellaba imposible. Pedro Madruga non se asustou perante as adversidades, senón que, máis pertinaz que nunca, se decidiu a restablecer o seu vello esplendor. A súa situación viuse cuberta de escuros nuboeiros cando os reis católicos se decidiron a rematar de vez coa anarquía reinante no Reino de Galicia. Os Montenegro dominaban Pontevedra por orde de Fonseca, Gregorio de Valadares apoiábaos tamén no sur, e García Sarmiento esculcaba os seus movementos dende o castelo de Sobroso, lugar dende o que saqueaba as terras dos Soutomaior. O primeiro paso foi rematar coas incursións de saqueo. En certa ocasión na que García Sarmiento encabezaba unha destas partidas, desestimou a advertencia dos seus homes que viran nos altos un home que os asexaba e caeu nunha emboscada artellada polo Madruga, de maneira que foi capturado por un escudeiro chamado Vasco Falcón. Acudiu con substanciosa presa a Sobroso, ameazando con cortarlle a cabeza se non rendían o castelo, mais a teima do seu alcaide convenceu a Pedro Madruga para sitiar a praza. Unha vez máis, Fonseca e Sancho de Ulloa cabalgaron para rompelo asedio. O conde de Camiña tomou as oportunas medidas. O exército de apoio atopouse con que non podía atacar a posición de Madruga con éxito e coa raia de Portugal preto, temían que os portugueses os collesen en dúas frontes. Prepararon unha celada e comezaron a insultar aos portugueses que estaban co conde. Saíron correndo cara á trampa anoxados e moi poucos regresaron da refrega. Esa noite o de Soutomaior prendeulles lume ás defensas e fuxiu do lugar. Entre 1478 e 1479 a actividade do nobre foi frenética e as súas vitorias axiña lle devolveron a influencia perdida no sur de Pontevedra. Fustrigaba con rabia aos homes do arcebispo, cabalgaba roubando polas súas terras, cortoulles as cabezas a Gregorio de Valladares e a Tristán Montenegro. Quizais o derrubamento da Torre do Castrizán represente o cumio do seu retorno ao control dos seus antigos pagos. A torre fora edificada aproveitando a prisión do conde polo arcebispo nun monte en fronte do castelo de Soutomaior. Dende aquí podía vixiar o corazón dos estados do inimigo.
Tamén servía como punto de apoio estratéxico para as algaradas que saían de Pontevedra ou de Vigo. Vasco de Aponte relátanos que o mesmo Pedro Madruga estudaba ás agachadas o xeito de tomar a praza que tanto dano lle causaba. Asaltou a torre con ímpetu e os seus moradores decidíronse a entregarlla. A torre foi derrubada. Logo disto, Pedro Álvarez pasouse a Portugal deixando ben fornecidas as fortalezas, xa que un exército arcebispal chegaba para rematar dunha vez por todas co seu poder. Nesta ofensiva ocorreu a defensa decidida do castelo de Salvaterra. Corría o ano 1479 e os reis católicos, fartos xa das desavinzas e rebeldías do magnate galego, tomaron a decisión de apoiar os seus inimigos para rematar dunha vez por todas co seu poder. Deste xeito decidíronse a apoiar o bispo Diego de Muros, figura castigada en exceso polo Madruga e ao cal lle tiña tomada a vila de Tui. Diego era un home que tiña demostrado unha lealdade inquebrantable á coroa. A pacificación de Galicia era unha das contas pendentes da monarquía, baluarte primordial para defender a fronteira portuguesa e solar do apóstolo Santiago. Nomearon vicerrei de Galicia a Fernando de Acuña, que estaba acompañado do licenciado Chinchilla, acudía en calidade de xustiza para crear un tribunal real. Ademais, farían todo o posible para que o arcediago de Camaces que os precedera levara a bo porto o orzamento de irmandades e proporcionarlles carácter legal co que poder golpear a nobreza rebelde. Os primeiros decretos exixían o derrubamento de fortalezas e o axustizamento de malfeitores. Na maioría dos casos asetaban cabaleiros e criados de nobres sen xuízo previo e sen ningún tipo de legalidade. No caso de Pedro Álvarez de Soutomayor derribáronlle as fortalezas de Cotobade, Santa María de Alba, Trinidad, Tebra e Castro Maceira. Tamén lle entregou Tui ao bispo Diego de Muros. Aínda así, o bispo xuntou un contingente de 400 homes e foi poñer cerco a Fornelos. Ao seu carón cabalgaban García Sarmiento, o corrixidor de Baiona, Lope de Montenegro, Francisco de Avalle e Lope de Avalle. Só 15 homes a defendían, ben provistos das novedosas espingardas e trabucos. No lance, un escudeiro chamado Alonso Ramírez, armado precisamente cunha destas armas, acabou coas vidas de ambos os dous a valle. As mortes destes cabaleiros non lles gustaron moito aos reis, cumpría botar man da diplomacia e Pedro Álvarez moveu dúas fichas. Por unha banda, enviou cartas a Fernando de Acuña e baixou a favor do conde de Lemos, conseguindo que Acuña non intervise. E por outra banda, mandou a corte a súa muller para falar cos monarcas. Corría o 1483 e o conde de Lemos Pedro Álvarez Osorio o Vello falecía. Morría un figura emblemática a quen todos gardaban respecto. En Mondoñedo, ese mesmo ano executaban o mariscal Pardo de Cela. Camiña non perdeu o tempo e continuou a persecución habitual aos seus inimigos. Así, unha noite capturou en Baiona a Diego de Muros, despois de lle prender lume a casa onde dormía e agardar a que saíse. Pechouno en Fornelos, onde pasou un terrible cativerio no que perdeu os dentes debido ás insalubres condicións ás que se viu sometido. Alzáronse queixas ao gobernador Diego López ante as presións. Pedro Madruga ceibou o bispo previo pago dun rescate. O tempo e as circunstancias non xogaban a favor de Pedro Madruga. A presión real era abafante e o empuxe dos inimigos só lle permitían exercer unha guerra defensiva. O remate deronllo a súa muller Tareixa de Tábora e seu fillo Álvaro de Soutomayor. Nunha manobra cortesá conseguiron que os reis desposuíran de títulos e terras a Pedro Madruga e llos cederan ao fillo. Sen demora acudiu a Soutomayor, confabulou con algúns homes de seu pai e tomou o castelo de Soutomayor. Pedro Álvarez montou en cólera e deserdou o fillo e chamou os aliados para recuperar a fortaleza. O conde de Camín viuse só. O poder da coroa estaba detrás dos aconteceres. Desesperado e acurralado, o conde marchou de Galicia para Castela e reuniuse co duque de Alba procurando o seu favor.
Nos pagos do duque agardou o momento propicio, e este chegou cando os reis visitaron Alba de Tormes, Salamanca. O duque entrevistouse cos reis tentando o perdón rexio para o seu protexido, namentres o de Soutomaior agardaba o resultado da entrevista no mosteiro de San Leonardo. Foi neste lugar onde ao parecer falece no ano 1486, mais sen unha confirmación rotunda. Non está moi clara a causa e Vasco da Ponte tampouco axuda a hora de aclarar o misterio. Pasaba a historia unha das máis emblemáticas figuras do medievo galego. Incansable na loita, respectado e temido por igual. A serie de hipóteses acerca da súa morte pasan polo envelenamento por orde de seu fillo ou da man dos reis fartos dos desmandes do nobre. Foi un personaxe que deu pé a moita lenda e louvanzas populares. O noso rei dise que o denominaban os seus vasalos. Algúns historiadores como Alfonso Pílic Potabeledo e Rodrigo Cotas sosteñen que Pedro Madruga non morreu en 1486, senón que mudou a súa identidade pola de Cristóbal Colón, de maneira que os identifican como a mesma persoa. Tal tese baséase en varios feitos como, por exemplo, que Colón bautizou portos de América co nome de máis de 80 localidades da ría de Pontevedra, de onde era originario o Madruga, na similitude na comparación da letra de Colón e Pedro Álvarez, feita pola perita calígrafa e grafopsicolóxica Teresa Torres, ou en que o cronista Francesillo de Zúñiga menciona xa no século XVI a Diego de Soutomaior, fillo de Pedro Madruga, como fillo de Colón, entre outros.